Caetano Horta non será o único noiés nos Xogos Olímpicos de París. Juan Ramón Vidal participará como membro da área de protocolo da Federación Internacional de Triatlón, coordinando os actos oficiais e apoiando as accións protocolarias nas probas de triatlón. Voy a encargar de todos los eventos y todos los actos del Ejecutivo de la World Triathlon, y también voy a estar presente en el protocolo de las carreras de triatlón que se hagan durante la Olimpiada, tanto la masculina, la femenina, como el relevo mixto que se va a hacer en París, claro, durante los Juegos Olímpicos, y bueno, gestionar todas las agendas de los responsables del triatlón mundial. A súa participación nas Olimpiadas, ás que se incorporará xa este venres na cerimonia inaugural, ven cumprir a súa máxima aspiración tras unha dilatada carreira chea de recoñecementos no ámbito do protocolo deportivo. Bueno, ao final, pois o traballo do día a día, a confianza que o vou facer, que eles ven que e o celo que poñemos en todos os actos, en todas as accións que facemos, nas ceremonias, pois na ceremonia de inauguración dos campeonatos do mundo, das clausuras, da que normalmente suelo ser o responsable, e ao final, pois bueno, o premio é pois eso, chegar ao máis alto que podía imaginar, ¿no? Campeonatos do mundo xa facía, campeonatos de Europa xa facía, e só me quedaban unhas Olimpiadas, e a verdade que estou moi orgulloso e moi contento de poder participar este ano en París. Era un soño, e mira, que me iba a dicir que podías cumplilo ahora, ¿no? Pero a súa presenza nos Xogos de París non é a única cita co deporte de élite para este noiés. En outubro participará na final das Series Mundiais de Triatlón, que se celebran en Málaga, coincidindo co Congreso para a elección do novo presidente da Federación Internacional. Este ano, ademais, despois en Málaga, na gran final das Series Mundiales, é o fin do ciclo da presidenta da World Triathlon, de Marisol Casao, que ademais é membro do Comité Olímpico Internacional, e hai eleccións. Entón, esas eleccións se van a facer tamén aquí en España, no congreso que se vai a celebrar tamén en Málaga. Entón, vai a ser moito máis, protocolariamente falando, vai a ser moito máis divertido e complicado, porque vai a haber moitas reunións bilaterais, temos que organizar esas reunións.